Bo día a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno extraordinario do Concello de Fene que ten como única orde do día a toma de coñecemento da renuncia aos cargos de alcalde e de concelleiro de Joventino José Trigo Rei. É o único que temos en este pleno extraordinario. Eu vou a ter unha intervención moi breve, e, comentar que se hai algo que temos claro todas as persoas é que nesta vida todo ten un principio e un final, non? E a política, dende logo, non é unha excepción. Todos os cargos son temporais, así que, despois de 14 anos exercendo as responsabilidades públicas na política municipal, 8 como alcalde e casi 6 na oposición, chegou a hora de decir adeus. E, dende logo, o digo agradecido e emocionado. Como dixen ao longo destes días, esta decisión foi moi meditada, tomada con responsabilidade e pensando sempre no mellor para o noso Concello e para a nosa veciñanza. Non foi, dende logo, unha decisión fácil. Ser alcalde do teu Concello, da tua xente, é un dos maiores orgullos que alguén pode sentir. Pero tamén creo que a política, sobre todo a municipal, debe de ser un proxecto colectivo, vivo e dinámico. Un proxecto onde o relevo é necesario para seguir medrando, para incorporar novas ideas, novas enerxías e novas maneiras de facer. Quero agradecer de corazón á miña familia, á miña compañeira, aos compañeiros e compañeiras do BNG, ao equipo de goberno, Sandra, Polo, Ángeles, Justo, Cristina, Adán e Mari Carmen, compañeira de Esquerda Unida, como tamén a compañeiros e compañeiras que compartiron un goberno e oposición comigo noutros mandatos, tamén, por suposto, as traballadoras e traballadores municipais e, sobre todo, as persoas de Fene que confiastes en nós o voso apoio. Sen vós, nada do que conseguimos sería posible. Tamén quero agradecer aos grupos da oposición a súa actitude e o seu traballo, que fixo que nos últimos anos o Concello tuvera e vivira máis tranquilidade. A todas as persoas que o conforman, o meu respeto e a miña consideración persoal. De todos, do Goberno e oposición, teño aprendido moito. E quero destacar que a todas e todos nos une o mesmo fin, mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas. E con ese fin, o diálogo e os acordos son o xeito de avanzar. O máis bonito de ser alcalde é poder mirar aos ollos da túa veciñanza, da túa xente e sentir que compartimos un camiño, que avanzamos xuntos, que mesmo nos erros sempre houbo honestidade e ganas de mellorar. En ese camiño, e sendo Fene un referente e aproveitando que estamos no ano de Castelao, pedir a toda a corporación municipal que nunca esquezamos que se aínda somos galegos é por obra e gracia do idioma. Non deixemos nunca de defendelo. A partir de hoxe, seguiremos soñando xuntas. Me gustaría que con Sandra de alcaldesa e con un novo impulso e coa mesma ilusión de sempre. Pola miña banda nada máis. Moitas gracias de corazón. Seguimos. Vémonos por Fene como sempre. Nada máis. Si queremos unha breve turno de palabras para os grupos da oposición. Bo día. Bueno, pois xa de exalcalde a exalcalde, pois os meus parabéns. E dicir que, bueno, que foi moi agradable por parte do Partido Popular pois estar esta legislatura aquí. Fomos levando as cousas máis ou menos pois como se podía e como se debe de facer, e sempre pensando que o máis importante somos as persoas. E tamén sabendo diferenciar que desa porta para alá, pois somos todos veciños, todos conocidos e todos amigos. E, por tanto, o que pase da porta para dentro, pois, evidentemente, pois queda ceñido
ao debate político porque evidentemente no Concello se ven a facer política, non? A parte de aí e fora deso, pois unha vez tomada a decisión, creo, xa o falamos, que, bueno, pois todos temos dereito a un descanso e en este caso pois eu considero que é merecido e, por tanto, desde aquí, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, pois darlle os parabéns e que o futuro sea bon e disfrutar un pouquiño máis da vida, porque esta vida aquí municipalmente pois é bastante dura, aínda que desde fora se pensa que non, pero ten o seu ten os seus sinsabores e tamén ten as súas ventaxas. E se poñemos, bueno, eu falo personalmente por min, se poñemos pois o bon e o malo nunha balanza, para min a balanza inclínase sempre a favor do bon. Por tanto, enhoraboa e o futuro é teu. Gracias. Moitas gracias. Partido Socialista. Solamente engadir unha pequena cousa de segunda voceira ou de voceira no goberno, cando estábamos en distintas posicións. Usted aquí nos salí, nada, desearlle moita, durante 14 anos que levamos compartidos neste pleno, desearlle moitísima sorte nesta nova etapa e que ningún cambio legislativo do goberno de España lle frustre este novo futuro. Moita sorte. En estado puro. Partido Socialista. Bien, bo día a todos os presentes, aos compañeiros da corporación. Este grupo socialista quere recoñecer o traballo do alcalde, quere tamén recoñecer todos os momentos de diálogo que tivemos ao longo desta legislatura actual, que levaron consigo a unha boa sintonía e a conseguir consensos e acordos. Quedámonos con iso, que é o mellor que podemos aportar, diálogo e consenso, e lle desexamos o mellor nesta nova etapa da cal vostede e máis eu xa viñamos falando desde fai un ano. Parabéns. Moitas gracias. Mari Carmen. Bo día. Bueno, pois é que eu podo decir que aínda estou en shock. Sinceramente, creo que non vou a ser capaz de ver que efectivamente é certo que te vas. Non vamos a entrar no formalismo de vostedes, xa cho dixen arriba, porque chegamos xuntos aquí, compartimos momentos moi difíciles e momentos moi bons tamén. Entón, bueno, como dixo Sindo, me quedo con eses momentos bons. Empezarei a creer que non estás, cando chega a semana que ven, e non te vexe aparecer polo Concello. No aspecto político, grazas por todo o feito hasta aquí. Gracias polo que a nós, no caso de Esquerda Unida, nos facilitaches apoiándonos cando tivemos as nosas dificultades. En o personal, moitísima sorte, moito descanso e aproveitar este tempo novo que ven. Grazas por todo, Tino. Moitas gracias. Benega. Bo día a todas e a todos. Hoxe despedimos ao noso querido alcalde Tino. Leva dedicados 14 anos da súa vida a servir ao Concello con paixón, con dedicación e con compromiso. Estou realmente emocionada, teño que decir. Dende o BNG queremos expresar o noso máis sinceiro agradecemento e recoñecemento por todo o traballo feito por Fene. O teu liderazgo e capacidade para unir a xente foron fundamentais para o noso progreso e crecemento. A capacidade de escoitar e entender as necesidades da veciñanza é unha das túas maiores fortalezas. O teu traballo sentou as bases para un futuro prometedor. Persoalmente, síntome moi agradecida dos teus consellos, do teu apoio, respeto, paciencia e comprensión nos momentos difíciles. Tamén houbo risas e esas frases que quedan para mí de Sandra, non me rompas a cabeza. Queremos desexarte o mellor para a túa vida. Sabemos que seguirás sendo unha persoa importante para nós e para Fene. Boa vida, alcalde, saúde e patria. Gracias.
Pois, moitas gracias a todos e penso que, se non me erro, ten que a alcaldesa en funcións neste momento ten que dar por finalizado o pleno. Pois gracias e damos por finalizado o pleno.